Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. A escritora e poeta de Valdeorras María Asunción Arias Arias regálanos no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor, un delicioso artigo falándonos do gran poeta tristemente falecido, Ananín. Hoxe porei voz a un dos parágrafos de Asunción e tamén ao poema que ela mesma nos adxunta do gran Ananín. Invítovos a ler todo o artigo ca revista nas vosas mans. O impacto interno con compaixón e bondade chámase amor. Coñecín a Ananín na rúa do Paseo. Achegouse a min e faloume duns encontros que había entre poetas nunha cafetería de Ourense. O coñecemento viña ao traveso dunha amiga tamén poeta, Chus Pato. Acudín unha vez ás xuntanzas de Dolmen. Pasou moito tempo e volvín a atopar a Ananín en Xantar. Daquelas, el ía nunha cadeira de rodas e falamos bastante intercambiamos teléfonos e ao cabo duns meses quedei con el na súa casa. Alí amosoume a súa obra e díxome que lle gustara publicar un libro que levaba moito tempo escrito co título de Alegato contra casi todo. Leveino comigo pa ler e quedei con el en canto o rematara. Vouvos ler tamén o poema que María Asunción nos adxunta neste artigo. Titúlase Tan só arcilla. ¿Quién se atreve a medir mi trayectoria y darle nombre a esta identidad? Seguiré sin saber cuál fue mi origen. Tan solo los audaces en su ceguera obtusa conocen la verdad y se conforman. Yo no puedo llegar a lo tangible de mi soledad. Hay quien se atreve a decir mi nacimiento. Si soy polvo de estrellas, quizá tenga la edad del universo, pero yo no lo creo. ¿Y dónde estaba antes de esa insondable fecha? Soy tan absurdo que ni en eso acierto. Con tantos sabios que blanden sus certezas, estoy en la niñez, en la pubertad, en la vejez, o tal vez no existo aún. Creo que formo parte de la memoria cósmica. Mi sien de arcilla sabe del alarido y alberga mil semillas del amor para abrazar a todos, todos, todos. Este poema, nos di María Asunción, é o ananín en estado do tono cósmico, os laún. Gracias, María Asunción.